E recordo non me traime moitísimos, non? Porque pasei 8 anos da miña vida prácticamente vivindo nesta casa, porque eu dediquei-me á alcaldía 24 horas, como quen dice. O que si dixen o primeiro xa antes o primeiro día que fun alcalde é que nada máis que quería estar 8 anos, que non iba a estar máis, así o fixen, non me volvín a presentar. Bueno, pois eran os anos ilusionantes, estábamos ao principio casi da democracia, cando entrei eu, houve outra corporación previa, que foi a de Novo Freire. Este é un cargo para servir directamente ao pobo no que vives, para facilitarlle a vida. Ti ves aquí a servir, e para eso te escolleu o pobo. Non? Iso é o primeiro que tens que convencerte, e facelo. Unha das miñas teimas é que, a poder ser, as cousas se aprobaran, se podía ser por unanimidade, e cuanto máis votos, mellor, como sempre. Entón, eu o que me preocupei é que con este Concello houbera daquelas, me parece que eran 7 comisións. E cando chegaban ao pleno, pois estaban xa, como quen dice, trillados, non? Entón, teño o récord do pleno máis corto deste Concello, que foron 10 minutos. Depois me fixo gracia que, ao seguinte, me parece que foi Tomás Notario, o primeiro pleno que tuve durou 12 horas. Leva disgustos, pero leva moitas alegrías. Cada vez que faz algo que lle gusta a xente, que lle satisface, que lle resolve algo, eso é moi importante para ti, enchete o corazón. Non che digo nada xa por as parroquias, por aí non me olvidou ninguén, non? Aquí a xente nova xa non me coñece. Chama moitas veces a atención a miña muller. Me dice, oye, a ver se vas mirando, porque hai un señor que se quedou mirando para ti, que te dijo adiós, e non nos dijiste nada. Pero sí. E agradezco, ademais. Detrás dun home normal, houve unha gran muller que me axudou moitísimo. E uns fillos que para min son a quinta esencia. Ao meu lado, sempre, en todo, a pesar de que eu lles facía, digamos, les dedicaba pouco tempo, non fallou nunca a ningún acto dos que se celebraban aquí, Sara, non? Porque me ten aguantado moitísimas cousas e me ten axudado en outras moitísimas tamén. Teño que acordarme de todos os colaboradores, concelleiros, absolutamente de todos. O que sempre procurei, ou sempre quixen, é que todos os que estaban aquí, fose no goberno, fose na oposición, todos eles colaboraban e todos eles debían de figurar en todas as cousas, non? Pois mira, como unha persoa que fixo, ou que quixo facer todo o que pudo para que os cidadáns de Lugo viviran mellor.